O da técnica como vai? Sí, cando acaben aquí, que teñen traballo complicado. Queren sacar unha foto boa e que queren sacar unha foto boa. Non é sinxelo. Recoñezo o mérito. Sí, sí, vamos. No, no, por favor. Tengan ustedes, tómense su tiempo. Bueno, comenzamos entonces. Bueno, pois moito bos días antes de nada e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa que, bueno, como é fácil supoñer, pois tan ben marcada, non, polo encontro que en breves momentos vai comenzar en Moncloa entre o presidente da Xunta de Galicia e o presidente do Goberno de España. Un encontro longamente esperado e reiteradamente solicitado que finalmente vai ter lugar, desgraciadamente, enmascarado na rolda de entrevistas que Pedro Sánchez vai celebrar con todos os presidentes autonómicos, onde tamén é certo que por moito que lle pese non podía deixar fora o presidente da Xunta, como seguramente lle tería gustado. Alfonso Rueda vai ter a oportunidade de expoñer ao presidente do Goberno, porque esperamos que este non limite a conversa únicamente ao asunto do financiamento autonómico, pois vai poder expoñer todas as cuestións e asuntos que entendemos son do máximo interese e urxencia para Galicia, que dependen dunha decisión unilateral por parte do Goberno de España para que poidan sair adiante. Esperamos que Pedro Sánchez, tal e como anunciou onte o seu correveidile oficial aquí en Galicia, o señor Besteiro, pois acuda a esta reunión coa man tendida e escoite e teña ben atender, aínda que non sexamos moi optimistas debido aos antecedentes, pois todas e cada unha das peticións que Alfonso Rueda lle porá enriba da mesa sobre temas tan importantes como a mellora das infraestructuras, tanto viarias como ferroviarias, a dotación dos fondos europeos para proxectos estratégicos para Galicia, a transferencia de competencias e a dotación de medios para exercer o autogoberno de Galicia, a posta en marcha de medidas para a mellora do noso sistema sanitario, sobre todo no que atinxe a incorporación de profesionais, o abono da débeda derivada da prestación dos servicios de dependencia ou a promoción e impulso do Xacobeo 2027. Porque non podemos caer na trampa nin desaproveitar a ocasión para tratar asuntos máis importantes para Galicia, de centrar a reunión no financiamento das comunidades autónomas ou nunha quita da súa débeda, como nos queren facer ver dende o Goberno central como motivo central desta reunión cos presidentes autonómicos, ao que, por certo, lle están a facer tamén os coros os socialistas galegos e o Bloque Nacionalista. Fixar o foco nunha suposta quita da débeda é facerlle seguidismo ao que realmente interesa ao independentismo catalán e ao propio Pedro Sánchez para manter o seu apoio e conseguir atornillarse na Moncloa. Porque de levarse a cabo, esa quita da débeda que dende o BNG e o PSDG nos están vendendo como maravillosa, pois constituiría un ataque aos intereses de Galicia. E voume explicar con números oficiais para intentar deixar isto o máis claro posible. O Goberno galego do Partido Popular de Galicia, tanto o presidido por Alberto Núñez Feijóo como o que está presidindo Alfonso Rueda, foi quen de levar adiante políticas responsables e acertadas para conseguir que Galicia se situara no primeiro trimestre deste ano como a quinta comunidade autónoma con menor débeda por habitante. 4.582 euros, é dicir, 2.473 euros menos que a media das comunidades autónomas. Esa débeda representa o 16,2% do Produto Interior Bruto galego. A primeira consecuencia desta situación, reitero, froito da responsabilidade política, é que neste momento Galicia estea a pagar os intereses da débeda máis baixos de toda España. Polo que a quita da débeda non é nin o que máis nos preocupa, nin o que máis nos urxe. Esta situación da comunidade galega podemos comparala coa realidade que vive Cataluña. E tal vez iso nos axude a comprender por que insisten tanto dende o goberno do señor Sánchez e do independentismo, replicado novamente polo socialismo galego e os nacionalistas, nesa necesaria, din eles, quita da débeda ás comunidades autónomas. No primeiro trimestre deste ano, Cataluña era a comunidade española con maior débeda por habitante. 10.878 euros. Repito, frente aos 4.582 de Galicia. O que significa que duplican
por 2,5 o que debe cada galego. Ao mesmo tempo, a porcentaxe de débeda sobre o PIB de Cataluña era do 31,%. 31,% frente ao 16,2% de Galicia. Por lo tanto, é prácticamente o dobre e só se ve superada polas comunidades valenciana, Murcia e a de Castela-A Mancha. Esta é a verdadeira razón pola que socialistas e nacionalistas galegos insisten tanto en que a Xunta e o seu presidente na reunión de hoxe dê o seu brazo a torcer e acepte unha quita da débeda. Non o fan porque estén a defender os intereses de Galicia, senón única e exclusivamente por cumprirlle o gusto ao señor Sánchez e aceptar os desexos do independentismo catalán para o seu único beneficio. Porque se miran polo ben de Galicia, os galegos, socialistas e nacionalistas, centrarían as súas demandas no que realmente sí beneficiaría a nosa comunidade. Un novo modelo de financiamento autonómico, froito dunha negociación multilateral na que participen todas as comunidades autónomas, que sexa xusto e que permita pagar o custo de todos os servicios que presta a Administración galega, atendendo especialmente as nosas peculiaridades de dispersión e envellecemento da poboación. Ese novo modelo de financiamento facilitaría unha solución ao problema do déficit de máis de 600 millóns de euros que cada ano ten que afrontar a Xunta porque o actual sistema non chega para atender todas as necesidades financeiras dos galegos. Esta sí é unha prioridade para Galicia. É un motivo para que o Goberno galego se sente nunha mesa a negociar, reitero, conxuntamente con todas as comunidades autónomas, un novo modelo financiero. Eu lle pediría aos señores do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista de Galicia que deixaran de enganar aos galegos con propostas de quita de débeda á comunidade galega que non nos benefician en absoluto. Porque o que non imos permitir é que o que lle corresponde a Galicia sirva para pagar os desfalcos e despilfarros feitos por outras comunidades autónomas. Se realmente queren a Galicia e defenden os seus intereses, aparquen a súa defensa desa susodita quita de débeda e apoien ao presidente Rueda nas súas exixencias ante o goberno de Pedro Sánchez, que van máis alá dunha reforma multilateral do financiamento e inclúen as melloras das nosas infraestructuras de comunicación viaria e ferroviaria, a transferencia da AP9, o mellor servicio ferroviario tanto en alta velocidade coa meseta ao Portugal como na conexión interior de Galicia, ou un tema tan importante como o recorredor atlántico de mercadorías, que inclúen tamén a xestión dos fondos europeos e o apoio a proxectos estratégicos e tractores para a economía galega, que inclúen a transferencia pendente dos medios materiais humanos necesarios para exercer a competencia sobre o litoral galego, que inclúen o pago dos máis de 2.500 millóns de euros de débeda pola prestación de servicios de dependencia e que inclúen o futuro Xacobeo 2027 polo que pode supoñer para o impulso social, cultural e turístico da nosa comunidade. Confiamos en que así o entendan nacionalistas e socialistas galegos e se poñan dunha vez do lado de Galicia e en defensa das súas necesidades reais. Deixen de facerlle a onda a Pedro Sánchez e ao independentismo catalán, porque Galicia precisa de todos e neste momento temos outras prioridades máis urxentes que unha quita da nosa débeda, que non ten por obxectivo resolver os problemas de Galicia, senón que busca únicamente resolver os problemas de Pedro Sánchez cos seus socios independentistas. Eu non teño moito máis que engadir, non sei se hai algunha cuestión que queiran formular. Bueno, eu, enténdame, temores os teño todos porque vindo do goberno do señor Sánchez un se pode esperar calquera cousa. Eu o que creo que non se poden afrontar os problemas das comunidades de maneira segmentada según o interés de algunha desas comunidades concretas. E por iso é fundamental que se produza unha reunión multilateral nas que todas as comunidades poidamos expoñer cal é a nosa evolución económica ao longo dos últimos anos, cal é a situación actual e cales son as necesidades de futuro. E, a partir de aí, marcar unha serie de obxectivos
É unha serie de criterios que deberían ser compartidos e que deberían de aplicarse con certa obxectividade ao conxunto das comunidades. Que Galicia pode resultar perxudicada dunha acción unilateral de Pedro Sánchez? Nin vai ser a primeira vez, nin vai ser a única que o faga, a última que o faga, probablemente. Pero se algo demostrou o goberno galego ao longo dos últimos anos é que a dignidade do noso autogoberno está moi por enriba de calquera chantaxe a que nos quera someter o señor Sánchez. Pois moitas gracias e vémonos na seguinte.